consiste a formación dos nais aos pais de nenos con enfermedades graves para que poidan permanecer o maior tempo posible nos seus domicilios. A proposta consiste en unha escola de familias de cuidados paliativos pediátricos que mediante unha serie de procesos, xa vídeos, xa programas de xestións sinxelos ou xa incluso técnicas audiovisuales poidan ter unhos apoios para poder permanecer nos seus domicilios, que é onde mellor están os menores con estas patologías. O aspecto innovador é a integración dos profesionais e as familias no cuidado dos menores con necesidades de atención pediátrica paliativa no conxunto da sanidade galega. O xermen da idea está na UCI pediátrica do Hospital de Santiago onde estamos. A idea é que isto se extrapole a todos os menores de Galicia que teñen estas necesidades.